Claro, porque estamos, querido Héctor, ante unha enfermidade que se non se trata pode resultar mortal? Totalmente, totalmente, porque a tuberculose é a enfermidade infecciosa que máis mata no mundo. Realmente parece que estamos falando de algo de fai moitísimos anos, algo que quedou atrás, pero realmente é unha enfermidade infecciosa que está presente aquí en Galicia, está presente en España, está presente en todo o mundo e que realmente está moi activa. E fronte a cal non temos vacina, porque a vacina que tiñamos deixouse de poñer no ano 1980 porque non era eficaz. Entón, estáse traballando nunha nova vacina, pero a día de hoxe o único que podemos facer é previr. E hai algunha explicación, Héctor, a este repunte? Pois mira, en Galicia somos en concreto a segunda comunidade autónoma que máis casos ten. A primeira son as cidades autónomas de Ceuta e Melilla, logo estaría Cataluña e logo xa estamos nosotros en Galicia con 11 casos por cada 100.000 habitantes. Somos eso, a segunda comunidade autónoma con máis casos. Realmente a explicación estáse buscando, porque realmente sí que pode influir pois os movementos migratorios, que cada vez viaxamos máis, que cada vez hai máis mobilidade, pero non hai unha causa única que sexa o motivo polo cal teñamos tantos casos en Galicia desta enfermidade que está moi presente. Cales son os síntomas da tuberculose? Porque non deixa de ser unha enfermidade descoñecida, aínda que o nome evidentemente nos soe a todos. Claro, está causada por unha bacteria, e esa bacteria cando entra no noso sistema respiratorio poden pasar dúas cousas, ou que se active e provoque todos estes síntomas que vamos a ver agora, ou ben que quede aí en estado latente. De feito, calcúlase que no mundo, en Galicia tamén, unha de cada 4 persoas ten a bacteria dentro. É dicir, de todos os que estamos aquí no plató, un de cada 4 ten a bacteria da tuberculose dentro. Eso sí, non contaxa, non nos asustemos porque non é algo que estea contaxando, simplemente está aí en estado latente, queda aí durante anos e anos e anos, aí paradiña en estado latente. E cando se activa, aparecen estes síntomas que vemos aquí na pantalla. Empezamos con esa tose, con esa febrícula, perda de peso, perda de apetito, cansanzo. Claro, son síntomas moi inespecíficos, síntomas que ti ves e dis que podería ser unha gripe ou podería ser unha catarreira ou calquera cousa. Pero claro, vai evolucionando e cando vemos que non cura e que durante semanas e semanas e semanas estamos con estes síntomas e cando ao final chegamos ao diagnóstico ese da tuberculose. E como se contaxia? Pois no caso da tuberculose respiratoria contáxese igual que a gripe, igual que o COVID, igual que falábamos outro día do virus respiratorio sincitial, pola boca, falando, tusindo, esbirrando, con esas gotiñas pequenas de saliva que van saindo e que realmente acabamos contaxiándonos. Eso sí, ten que haber un contaxio un pouco diferente co da gripe. O da gripe é moito máis rápido, no caso da tuberculose temos que estar cun contacto un pouquiño máis estreito, nun sitio máis pechado, con alguén co que convivimos, co que traballamos nun entorno pechado e acabamos contaxiando. E cando imos a un centro de saúde con todos esos síntomas que nos acabas de explicar, como se diagnostica a tuberculose? Pois o primeiro que imos facer é a proba da tuberculina, o Mantux, este que se chama famoso. E temos por aquí, colleríamos unha xeringa como esta, e collemos o líquido que temos aquí neste vial, que sería o antíxeno, collemos unha mostriña e o que imos facer é inxectalo aquí, na parte anterior, no antebrazo. Inxectamos aí, deixamos aí ben paralelo á pel para que quede aquí xusto unha bolsiña de líquido, dese líquido que inxectamos aí. Queda aí esa bolsiña que vai, e ao cabo de 3 ou 4 días miramos que ocorreu. Pode ser que se inflame, pode ser que medre, e en función deso, esa bolsiña que deixamos aí no antebrazo medrou ou cambiou de tamaño, imos saber se podemos ter tuberculose ou non. Eso sí, o diagnóstico definitivo vai chegar cun cultivo de esputo. Hai que botar ese moco nun frasquiño, leválo a analizar e aí xa saberíamos exactamente se temos ou non. Porque esa proba do brazo ás veces pode dar positiva se nos o que decíamos, temos a bacteria dentro, aínda que non teñamos síntomas, porque en calqueira momento podemos contaxiarnos, queda aí a bacteria durante anos, non nos dá problemas, non contaxiamos tampouco, pero, como decimos, unha de cada 4 persoas ten aí esa bacteria, pero somente o 15% acaba desenrolando. E se somos positivos, cal é o tratamento para a tuberculose? Pois cando temos a tuberculose activa, o primeiro que hai que facer é aillar a persoa. Hai que deixala na casa, aillada, que non vai a traballar, que non vai ao centro de traballo, para que non siga espallando esa bacteria. Vámola deixar na casa máis ou menos unhas 2 semanas, que é o tempo que deixa de contaxiar, e hai que empezar con antibiótico. Pero non só con un, senón con varios antibióticos combinados, porque senón acaba creando resistencias. Eso sí, o problema é que o tratamento dura máis ou menos unhos 6 meses. Hai que estar 6 meses
tomando esa medicación, tomando esos antibióticos para acabar ben con esa bacteria e deixar xa de contaxiar e deixar de ter esa bacteria dentro. O contaxio acaba máis ou menos as 2 semanas, pero... É dicir, non é unha cousa menor, non? Porque combina illamento e moitos meses con antibiótico que sempre o corpo nunca lle senta moi ben. É que, Rocío, como decíamos ao principio, é a enfermidade infecciosa que máis mata no mundo. Entón, claro, realmente é unha enfermidade importante, unha enfermidade grave. Moitas veces asociábase a persoas que escupían con sangue, non? Que o tusir saía sangue e que veía ese sangue no pano. Si é certo que isto, hoxe en día, en España, en Galicia, é menos habitual. Por qué? Porque a xente, en canto empeza a ter síntomas, adoita ir a un centro de saúde, empezase a tratar, temos tratamento, non temos vacina, pero sí temos tratamento. Fai moitos anos non había tanto acceso aos sistemas de saúde, nin tantos medicamentos como temos hoxe, e si moitas veces acababa as persoas botando sangue e acababan falecendo moitas veces por tuberculose. Porque xa non había volta atrás. E claro, estará pensando a xente na casa, hai algún xeito de blindarnos frente a tuberculose, de previla? Como nos protexemos? Pois é que non temos moito, realmente. O único que podemos facer é ter esas precaucións básicas de higiene que vecho por aquí, que temos fronte a gripe, que temos fronte ao virus respiratorio sincicial. Máscaras, higiene de mans, protexernos especialmente que serviría neste caso para a bacteria da tuberculose, pero tamén para o virus da gripe, para outra serie de virus que poden causarnos problemas respiratorios. Porque xa che digo, en concreto para a tuberculose, hoxe en día non temos vacina, así que, bueno, realmente, si podemos previr, por exemplo, no caso da tuberculose intestinal, temos por aquí un vasiño de leite. Ah, claro, porque é que hai tipos de tuberculose. Claro, temos a pulmonar, que é a máis habitual, a tuberculose pulmonar, que é a que está aumentando tamén en Galicia. A que salían as pelis co pano, non? Efectivamente, pero temos outra menos coñecida e menos habitual, que é a tuberculose intestinal. Que ocorre? Claro, esa non afecta os pulmóns, afecta o intestino. Entón, claro, nese caso, por que nos podemos contaxiar de tuberculose intestinal? Ou ben por tomar leite crúa de un animal que teña as bacterias e acabamos por tomar esta leite que collemos ali, a leite crúa directamente e acabamos tendo esta tuberculose intestinal, ou ben por tragar unha persoa que está infectada, por tragar o moco, ese moco que sae cheo de bacterias, se o tragamos vai ao intestino e podemos acabar tendo esa tuberculose intestinal, que os síntomas evidentemente non vai ser tos, porque afecta o intestino. Teremos diarrea, teremos vómitos e dolor moi característico na fosa ilíaca dereita, é dicir, na parte baixa do abdome, aquí, xusto aquí, onde a cresta ilíaca na parte dereita. Esa dor, si é certo que a tuberculose intestinal adoita confundirse moito co Crohn. Entón, claro, ás veces é difícil porque chega un ao centro de saúde con síntomas que poderían ser de Crohn e vas ao diagnóstico máis habitual que é o Crohn e non a tuberculose intestinal, que é máis rara. E tamén se fai a tuberculina, que nos explicabas, a proba para diagnosticalo. Nese caso hai que facer unha mostra. Collemos unha mostriña e le vamos a analizar unha mostra de feces, vais a analizar, ou incluso tamén facerías unha colonoscopia para coller mostra e con esa colonoscopia xa chegamos ao diagnóstico. Antibiótico e todo ese proceso. O mesmo, exactamente igual. Eso sí, aillamento non, porque non contaxiamos. Claro, está nas feces, porque está no noso intestino. Pois interesantísimo. Héctor, creo que temos a unha consultiña de WhatsApp sobre este asunto, a ver que nos plantexan. Levo semanas con tose e perdín algo de peso. Podería ser tuberculose aínda que non teña febre alta? Claro, porque decíamos que a febre era un dos síntomas, pero eso sí, a febre só aparece en 3 de cada 10 persoas. Entón, claro, a febre non é algo que apareza sempre, bueno, se ten tos e se perdín algo de peso, pode ser tuberculose, pode ser moitas outras cousas, pero sí é certo que, bueno, que unha opción sí podería ser esa tuberculose porque a febre só aparece en 3 de cada 10. Vese que, claro, a xente está na casa, escóitate, xa di... A ver se esta tos vai ser por outra cousa. A ver que vai ser isto. Outra cuestión por aí. O meu compañeiro de piso foi diagnosticado de tuberculose. Anda, debo facer algunha proba aínda que me atope ben? Pois sí, porque falamos dun contacto estreito, falamos dunha persoa, moitas veces isto ocorría moitas veces nos pisos de estudiantes. De repente un estudiante collía tuberculose e o resto que facemos? Claro, pois o resto hai que facer esta proba, a proba do Mantux, a proba da tuberculina, que ir ao centro de saúde, facer a proba e ver como está a situación, porque foi un contacto moi estreito. Estabas vivindo con esa persoa, é moi posible que teña esa bacteria. Non tes por que acabar desenrolando tuberculose, pero sí tes esa bacteria seguramente dentro e igual hai que tratala. Pois moitísimas grazas, Héctor, como sempre, por aclararnos todas estas cuestións.